damos a suerte de ter pegados no mar, que o mar deu moito que comer, e salvou moitas vidas en entonces, e sigue faendo. Pero foi terrible a nosa infancia. Empecé na escola do barrio, iba a faer 11 anos. E sabes por que empecé a esa edad? Porque non tiña para vestir adecuadamente como os demais. Éramos moitos. Que pasou? Aquí nunca daba un rapaz ao vir o inverno, ao vir o verán. Viña marzo e largámonos todos. Eu marchei a cumplir os 13 anos a un pueblo ao lado de Lalín, con a telleira, a fer ladrillo e tella. E viñas da telleira en setembro, aí polo San Miguel, se iba a pedir choio a forestal para a plantación de pinos e a apertura de carreteras e todo eso. Aquí non paraban en can ni nada. Aí foi onde escolleu a experiencia de poder vivir con pouco e aspirar sempre a ganar algo máis. Porque claro, que faías aquí? Que facíamos se nos comíamos uns aos outros? Nada máis cumprir a mil e xa me casei, estuve por Marina, en Ferrol. Xa me casei, mellor dito, marchei para Alemania, que tiña lá a novia xa daqui piciña. E caseime en Alemania, estuve ali unha temporada en Alemania coa señora, pois ela veio a dar a luz, eu a pouco vin tamén, e pois marchei de novo para Hannover. Primeiro, como dixen, era nunha fábrica de goma, estaba en prensas, nunhas prensas, onde se construyen todo tipo de pezas de goma que levan coches e todo, bueno, lavadoras e todo. Traballo duro, pero un traballo digno e un salario digno tamén. E da última vez que fun para lá, traballaba nunha empresa para Renfe, nas vías de ferrocarril, que nós nunca tivéramos a ocasión de pasar unha vida un pouco tal, non? Sempre mal. E ali cambiaron moitas cousas. Como botar de menos, non tanto, pero sí que querías a Galicia, querías ao pueblo, querías aos veciños, familiares, todo. Incluso caseime ali, que éramos 13 na boda, e o que máis me sentía eu era non estar con os meus hermanos. Ibas aguantando porque sabías que estabas enfrentándote a algo serio, que era salir daquela miseria e procurar ter algo. Vinme no 78 e dediqueime a traballar na construcción e o campo. Cando vin das primeiras veces, liime a comprar terreno, para cultivar terreno, como era o que había en Pedornes, non había outra cousa. Entón, o que tiña terreno, cultivaba e comía. Entón, eu os primeiros cartos que tuve invertinos no campo, que foi a peor inversión, claro está. Pero a mí gustábame daquela, tiñamos vacas, tiñamos, como a todos os veciños tiñamos parecido. E eu esa, pois, era unha meta que eu tiña, de ter como cualquiera. Despois cambiou moito a vida, xa me metín a traballar, eu construía muros de pedra, e suelos e todo eso, forrados de casas e todo os detalles. O sea, parado nunca tuve. Fun 3 meses a pesca, non era o meu. Fun 8 meses a mercante, tampouco era o meu. Eu encima da agua non sabía estar, non podía estar. Algo me pasaba, eu non estaba cómodo, non era o meu. Volvín a pé firme e volvín a luchar aquí polo que eu quería.